O viveiro industrial do polígono de Sete Pías deixará pronto de estar baleiro. O Concello de Cambados xa recibiu a solicitude dunha empresa de carpintería metálica para ocupar unha das súas naves, que se axusta ás súas necesidades. Veu visitar as naves, veu nas ver, explicamos as condicións, e dixo que sí, que se adaptaba ás súas necesidades, e presentaron a solicitude. É unha nova empresa de estructuras metálicas que ten domicilio social en Cambados e inicialmente vai crear 4 postos de emprego, co cual está moi ben para o Concello de Cambados na situación que nos atopamos co paro, e ten unhas expectativas, unha previsión que en 2 anos podría chegar ata 12 empregados. Até o de agora, os requisitos que impón a Xunta para acceder complicaron que as empresas se instalaran no que é o primeiro viveiro industrial do Salnés. Ter menos de 6 meses de antigüidade, ter domicilio social en Cambados e abandonar a nave aos 2 anos son as condicións. A parte de ter as naves de 300, entre 300 e 350 metros, tamén teñen a súa disposición un local de oficinas que está tamén amueblado, equipado, teñen acceso tamén a unha sala de xuntas para que poidan ter reunións con provedores ou con clientes ou entre os propios empregados. Despois tamén teñen acceso a internet, servicio de luz, de auga, e, bueno, despois se xa é servicio industrial e xa teñen que digamos, precisan o suministro eléctrico para a súa actividade industrial, pois xa teñen que contratar directamente eles. Por este servizo só terían que aboar un aluguer que oscila entre os 350 e os 550 euros ao mes, unha fórmula que se une a outras que xa puxeron en marcha tamén no polígono de Sete Pías para fomentar o emprendemento. Que nos cando chegamos ao Concello non había nin viveiro de industrial, nin coworking, nin nada. Fixemos primeiro o viveiro de empresas con un local que estaba sin uso, xa se encheu, está ao 100% de capacidade, que iso é moi positivo. Realizamos o coworking, o primeiro coworking público da comarca do Salnés, que tamén está ocupado ao 100%, e agora empezamos con este viveiro industrial que das 4 naves existentes, pois que se ocupa a primeira, pois a verdad que é moi positivo. O Concello centra agora os seus esforzos en dar a coñecer estas opcións, que xa publicitan na pantalla web instalada na Casa Consistorial e a través dos servizos que ofrecen para o emprego, como a orientadora laboral.